A Axencia Internacional da Enerxía anuncia a maior liberación de reservas de petróleo da historia para tratar de frear a escalada de prezos. A guerra continúa co foco posto no Estreito de Hormuz. Irán ameaza con atacar os barcos que pasen pola zona e os Estados Unidos aseguran que destruíron os barcos que colocaban minas. Inditex marca un novo récord histórico. O xigante téxtil galego supera por primeira vez os 6.000 millóns de euros de beneficio. Medran as vendas en tenda física, online e en todas as rexións. O son do chifre dos afiadores forma parte da nosa cultura, unha forma de vida que foi desaparecendo, un oficio que loita por non esmorecer nos recunchos do país. Cun dos últimos afiadores coñeceremos as historias que se agochan tras séculos de tradición. Comezamos, boas noites. O non á guerra chegou hoxe ao Parlamento de Galicia. Escoitámolo tanto por parte dos grupos como do presidente da Xunta, que recordou iso sí que España debe cumprir tamén cos seus compromisos internacionais. Xesús Fontenla. Sí, hola, que tal? Durante este pleno, as alusións ao conflicto bélico en Oriente Medio foron frecuentes. O voceiro socialista Gómez Besteiro mostrouse en contra desa intervención militar. Tamén o presidente da Xunta sostivo ese desexo de non á guerra, pero matizando, aclarando que o presidente do goberno, Pedro Sánchez, ten unhas responsabilidades cos seus colegas e uns compromisos internacionais que debe cumprir. O lema de non á guerra estivo moitos escanos do Parlamento e tamén no discurso de Gómez Besteiro, que demandaba un posicionamento claro por parte do presidente da Xunta. Si ao dereito internacional, si as normas que entre todos nos demos para regular a orden internacional, ou ben optar pola lei da selva. Alfonso Rueda respondeu sen matices, pero engadindo unha crítica a Pedro Sánchez pola utilización interesada dese conflito. Non teña ninguna dúbida, aquí decimos non á guerra, sin ninguna dúbida. Tamén decimos si os compromisos internacionais e non as conveniencias personales, como sempre, do presidente do goberno. Na sesión de control, Ana Pontón pediu máis emprego industrial para Galicia e acusou a Xunta de non ter proxectos novos. Señor Rueda, no seu discurso de investidura vostede prometeu inversións no ámbito industrial por valor de 3.000 millóns de euros. Onde están, señor Rueda? Rueda comprométese a seguir traballando pola implantación de industrias sostibles que creen postos de traballo e lamenta unha posición inmobilista do BNG. Se por vostedes fora non habería nin Alcoa, nin autopista, nin industrias químicas, nin industrias forestais, nin instalacións de reciclarse, nin antenas de telefonía móvil, nada, de nada, de nada, non habería nada. Concluiu Rueda cun dato: o emprego industrial en Galicia subiu nos últimos 3 anos e xa son preto de 200.000 persoas as que teñen un traballo nese sector. Mentres, a guerra en Oriente Próximo desatou o pánico a unha crise enerxética global. Irán ameaza con manter bloqueado o paso de petróleo polo Estreito de Hormuz, mentres os Estados Unidos e Israel non se rendan. A Axencia Internacional da Enerxía anunciou que vai liberar 400 millóns de barrís de petróleo das súas reservas para garantir o suministro e frear a suba de prezos. É a maior intervención coordinada de reservas de petróleo da historia. Os 32 países da Axencia Internacional de Enerxía acordaron liberar 400 millóns de barrís para manter os mercados abastecidos e evitar as subas de prezos se se prolonga a guerra. Garantirían a suministración durante 2 meses no caso de que Irán manteña pechado o Estreito de Hormuz, unha arteria enerxética vital pola que circula o 20% do petróleo e do gas licuado mundial que se está convertendo nun dos focos da contenda bélica. Nas últimas horas houbo polo menos 4 ataques contra buques comerciais. O líder do mando militar iraniano asegura que calquera cargamento destinado a Estados Unidos e a Israel será considerado un obxectivo lexítimo e advirte que o mundo debe prepararse para pagar o barril de petróleo a $200. Unha ameaza que o presidente dos Estados Unidos non ten en conta. Donald Trump alenta as compañías petroleiras a continuar as súas operacións no Estreito de Hormuz, porque di que Irán xa non ten nin armada nin forza aérea. Sen querer concretar prazos, Trump insiste en que xa pouco lles queda por atacar. O goberno aínda non concretou as medidas económicas que vai tomar a raíz da situación en Irán. Afirma que contactou cos grupos parlamentarios para coñecer as súas propostas. O Partido Popular reclama ao Executivo que actúe con urxencia e rexistrou no Congreso e no Senado as súas iniciativas para baixar impostos.
Es un plan integral donde pretendemos dar respuesta a todos los sectores, a todos los autónomos, a todas las empresas, a todos los ciudadanos que se vean afectados, y lo que queremos es conocer también las propuestas de los grupos parlamentarios. Otros países europeos, Portugal e Italia, que ya han tomado medidas para paliar la subida de la luz, la subida del gasóleo, de la gasolina. Han tomado ya medidas de manera urgente y este gobierno, ayer que celebraron un Consejo de Ministros, perdieron una oportunidad importantísima. O conflito obriga a moitas multinacionais a adaptarse tamén a Inditex. A Téxtil Galega presentou hoxe beneficios récord por cuarto ano consecutivo. O ano pasado gañaron 6.220 millóns de euros, que é unha suba do 6%. E esa boa marcha de Inditex ten efectos moi positivos para a economía galega. Son 9.000 empregos directos e un 2% do PIB total da nosa comunidade. Ademais, da central de Arteixo teñen máis de 6.500 proveedores para toda Galicia. Un modelo de negocio que nacía en Galicia hai 50 anos e que segue sendo a base dunha das primeiras multinacionais do mundo. Inditex bate marcas de vendas e de beneficios e fai no malia as incertezas da economía mundial. Tuvimos que adoptar decisiones con la pandemia, con el cierre del canal de Suez, con otro tipo de restricciones, y nuestros equipos, si por algo se han caracterizado en todas esas circunstancias, es en la capacidad de reacción. As 436 tendas no Oriente Medio, a maioría franquías, están abertas aínda que condicionadas pola evolución do conflito. Inditex pon o foco nos Estados Unidos e o principal mercado de crecemento este ano, descontado o efecto dos aranceis, que non deixaron pegada na conta de resultados. O futuro pasa por seguir avanzando na aplicación da intelixencia artificial. Vemos grandes oportunidades para continuar mejorando la experiencia de nuestros clientes, y me refería al proyecto de Try-On, esa que facilita la creación de avatares virtuales a través de los que pues uno puede probarse el producto disponible. E tamén na sostibilidade. Neste momento, a metade das fibras que utiliza Inditex proceden de materiais reciclados. Precisamente falando de Inditex, o seu fundador Amancio Ortega volve estar no top 10 das maiores fortunas do mundo. É o que revela a última actualización da lista Forbes. Amancio Ortega é o único español presente no ranking cunha fortuna valorada en preto de 150.000 millóns de dólares. A lista Forbes segue liderada polo magnate estadounidense Elon Musk. Boas perspectivas para Inditex, tamén pro sector naval. O asteleiro Rodman de Vigo vai construir as 3 novas patrulleiras do Exército Español. O contrato supera os 10 millóns de euros. As 3 patrulleiras vanse utilizar para reforzar a vixilancia e o control dos espazos marítimos. Donald Trump volveu criticar o goberno español polo gasto militar. Precisamente, o presidente dos Estados Unidos volveu a ameazar con cortar todo o comercio con España. I think they've been very bad, not good at all. We may cut off trade with Spain. You would guide all trade with them? I don't know what Spain's doing. They've been very bad to NATO. They get protected. They don't want to pay their fair share. And they've been that way for many years. Let me give you the good news. Let me give you the good news. The people of Spain are fantastic. The leadership, like you. The leadership, not so good. Un día hoxe no que o perímetro da Casa Branca tivo que ser pechado porque un furgón se esnafrou contra as barreiras de seguridade. O condutor do vehículo foi arrestado e está a ser interrogado. De novo en Europa, Bruxelas denuncia a España ante a xustiza por non eximir do IVE os autónomos con menos facturación. España é o único dos Estados membros que non aplica esta normativa comunitaria, polo que a Comisión Europea pide sancións económicas para o goberno de Pedro Sánchez. María. Esta normativa permite que os autónomos queden exentos de pagar o IVE se facturan por debaixo dun límite que debe fixar cada Estado. Ese tope pode chegar ata os 85.000 euros, un máximo que xa aplican algúns países como Italia ou Irlanda. Outros, como Alemaña ou Dinamarca, marcano nos 25.000 euros. O noso é o único país que non incorporou esta directiva á súa legislación. Por iso, a Comisión leva o caso ante o Tribunal de Xustiza da Unión Europea
Europea e solicita multas polo incumprimento de España pese ás advertencias previas. Esta resposta de Europa chega despois de que a Asociación de Traballadores Autónomos denunciara ao goberno aquí en Bruxelas por non aplicar o chamado IBE franquiciado. O rei Don Filipe asistiu á toma de posesión do novo presidente de Chile, José Antonio Cast. Foi unha cerimonia solemne celebrada en Valparaíso a que asistiron líderes políticos e xefes de Estado e de Goberno de todo o mundo. No marco deste acto, Filipe VI mantivo un encontro ca líder opositora de Venezuela, María Corina Machado. A Premio Nobel da Paz agradeceulle ao rei a súa solidaridade co pobo venezolano. Cando se cumpren 22 anos dos atentados do 11 de marzo, en Madrid sucederonse os actos en recordo das vítimas. O que celebrou a Asociación de Vítimas do Terrorismo no Bosque da Lembranza do Parque do Retiro acudiron a presidenta da Comunidade de Madrid, o alcalde da cidade e o presidente do Partido Popular, Alberto Núñez Feijóo. A policía detivo 2 homes por acosar a través das redes sociais a Ione Belarra. Un dos arrestados envioulle á secretaria xeral de Podemos máis de 300 mensaxes con contido vexatorio e intimidante. O outro ameazouna de morte. As detencións producíronse en Toledo e Valencia. Un dos acusados ten antecedentes policiais. A policía investiga como violencia de xénero a morte de 3 mulleres nun incendio en Miranda de Ebro. A exparella dunha delas, con antecedentes por secuestro, está detido. Dolores tiña 58 anos, vivía coa súa nai Antonia de 78 nesta casa de Miranda de Ebro. Laura, unha colombiana de 23, era unha das súas veciñas. As 3 morreron cando onte pola noite comezaron a arder uns colchóns amoreados no portal. Desde o primeiro momento a policía manexou a hipótese do incendio provocado e tiña un sospeitoso. Sabiéndose conocedor de que le andábamos buscando, esta mañana a primerísima hora se ha presentado aquí en la comisaría y ha quedado detenido. Unha das pistas foi a discusión que presenciou un veciño pouco antes do incendio. Cuando me asomo había un hombre muy ebrio, muy malas pintas, molestando a la vecina. La mujer lo logra echar, mi vecina lo logra echar a este hombre y este hombre se va pateando todo el portal como un niño chiquito haciendo rabieta. O sospeitoso de 60 anos ten antecedentes por secuestro e fora parella da vítima de 58. Non había denuncias previas. Entre ellos no estaban en el sistema Biogen. Sí que habían estado él con otra pareja y ella con otra pareja también en los años 2007 y 2008. Outros 4 veciños, entre eles 2 nenos de 11 e 7 anos, intoxicáronse polo fume, pero xa lles deron a alta. O caso investígase como violencia de xénero. En Miranda de Ebro decretaron 3 días de loito oficial. De volta en Galicia, o xulgado amplía a investigación polo accidente dos Altamontes en Vigo. O tribunal pediu os expedientes da mesma atracción noutras festas na cidade de anos anteriores. Ademais, solicítalle o xefe da Policía Local que achegue todos os correos electrónicos que recibiu da concelleira de festas, que está investigada na causa. A policía portuguesa detivo no Porto a un preso fugado do cárcere de Monterroso, Patricia. Sí, a noticia coñeceuse hoxe, pero o prófugo xa está na súa celda desta prisión de Monterroso dende o pasado 4 de febreiro, a que cumple condena por varios delitos relacionados co tráfico de drogas. Non se sabe exactamente cando se produciu esta fuga, pero sí que foi aproveitando un permiso penitenciario do que xa non volveu. A aventura rematou cando policías da comisaría de Vigo detectaron a súa presenza itinerante na cidade. A investigación posterior levounos ata o Porto. Ali foi detido pola policía portuguesa, que lle entregou ás autoridades españolas na fronteira de Badaxoz. Posteriormente foi trasladado ata este cárcere para seguir cumprindo a súa condena. En Oviedo rematou o xuízo contra a parella que mantivo os seus fillos illados durante 4 anos. A defensa presentou probas para acreditar que a familia se mantivo illada porque sentían un medo insuperable tras enfermar de COVID. Se trataba de unas personas que, como consecuencia de haber contraído el COVID y haber estado enfermos durante bastante tiempo, meses, no pudieron regularizar su situación en España, y ese miedo contraído, ese miedo insuperable e irracional fue lo que realmente les condujo a estar encerrados también. Nosotros aportamos nuestra propia prueba psiquiátrica en que acredita que existía efectivamente un miedo insuperable a salir al exterior por parte de los padres, que eso reduce, por supuesto, minora la posible responsabilidad penal, que insistimos que no hay responsabilidad penal. Esto es una cuestión puramente asistencial.
Un accidente complicou a primeira hora desta tarde o tráfico na autoestrada AP9 á altura de Oroso. O reventón dunha roda foi a causa do accidente que provocou que a furgoneta que transportaba caixas de cervexa emborcara e a carga quedase tirada sobre o asfalto. O condutor do vehículo non necesitou asistencia sanitaria. E aínda das nosas vías un aviso para os condutores que se moven cada día pola autovía Santiago-Noia. Mañá xoves vaise cortar o tráfico no enlace desa autovía ca circunvalación de Santiago, a SC20, e tamén ca AP9. Un corte que se prolongará entre as 9 da mañá e as 8 da tarde e que lles afectará as saídas da AG56 e da AP9 cara ao periférico. O motivo é a instalación dunha pasarela do proxecto de senda ciclista que conectará o Milladoiro ca intermodal de Santiago. O DOGA publicou hoxe unha resolución que fixa os prezos máximos de venda e alugueiro para as vivendas protexidas de promoción pública en Galicia. Andrea. Sí, efectivamente, unha medida que entrará en vigor a partir de mañá mesmo. Por primeira vez, Galicia establece un tope para as vivendas de promoción autonómica, xa que ata agora estaba regulado por unha norma do ano 2007. A novidade é que a Xunta establece un valor máximo para estas vivendas que non depende do seu propio valor, senón da zona na que se localiza. Deste xeito, o prezo será máis elevado nas cidades e nas grandes vilas que nos concellos máis pequenos. Por poñer un exemplo, unha vivenda de 60 metros cadrados na zona 1, a zona máis cara non pasaría dos 103.000 euros. E xa se falamos dos alugueiros, o prezo máximo non superará o 2% do seu prezo de venda. Rosa Crujeiras convértese na primeira muller reitora da USC en máis de 5 séculos de historia. A catedrática de Estatística impúxose na segunda volta con máis do 60% dos votos. Crujeiras, a primeira muller que asume o reitorado en Galicia, impúxose á catedrática de Óptica Maite Flores. Unha vacina de ARN contra o cancro de mama abre novas expectativas para loitar contra esta enfermidade. Aínda non se comercializa, pero a noticia celebrana xa nos hospitais e nas asociacións de pacientes. A nova vacina sae dos laboratorios de BioNTech con tecnoloxía de ARN mensaxeiro. Aínda non chegou aos hospitais porque faltan os últimos estadios da investigación. Un simple inxectable lograría que as pacientes con cancro de mama triplo negativo, xa operadas, preparen o seu sistema inmunitario para evitar recaídas. A vacina o que fai é despertar, por dicir de alguna forma, e estimular as defensas do organismo. Sería un tratamento moi bo, estupendo para acabar co cancro. É unha nova que celebran xa nas asociacións de pacientes. Recibimos informacións que nos din que están investigando, que neste caso co sistema ARN, que tanto nos sona do tema da COVID, non? Unha vacina que aínda non está para usar, pero todo eso é un camiño. Un camiño iniciado xa con outra vacina convencional que sí se usa nos nosos hospitais en fase de ensaio, noutro subtipo de cancro de mama, o ER positivo. As vacinas ten as ventaxas de que son moito menos tóxicas, eliminan dunha forma moito máis limpia o enemigo, neste caso as células tumorales. Se algunha célula por motivo que se fora escapara, os leucocitos, según a descubren, atácana de novo. Se houvese células indetectables que poden favorecer a recaída, as vacinas poñen o noso sistema inmune a traballar para evitalo. Hai 80 anos nacían trixemelgos nunha aldea de Boborás, todo un acontecemento entre os veciños. Os meniños conseguiron sair adiante e 8 décadas despois poden contar a súa propia historia. O 19 de febreiro de 1946 viña ao mundo Gumersinda na súa casa das Tureses, pero a nai Consuelo notou que algo raro estaba pasando. Ela tuvo este primeiro, non sabía que había máis, pero ela topábase mal. Entonces ordenaron de traela hasta a saleta das Tureses, hasta a saleta nun colchón ao lombo. Allá ali veu un coche a esperala para levála a Orense. E ali túvonos os dous. Despois que tuveran a sorte de que saísen todos adiante. Claro, ainda que tú a mellor a señora tería unha barriga grande, non se imaginaba que puderan ser 3 nenos. O nacemento dos trixemelgos foi un acontecemento extraordinario para esta aldea de Boborás. Todos estaban contentos e intrigados, sí. Que iso foi un gran misterio. Un gran misterio, porque xa nacemos moi pequeniños, con moi pouco peso todos. En As Tureses decían por xogar con estes meniños tan especiais.
como andábamos sempre xuntos, chamábamos a atención polo pueblo. E a xente todos nos quería coller. Como agasallo dos seus 80 aniversarios, a nora de Angelita escribiulles un libro contando esta peculiar historia que 8 décadas despois segue dando que falar. Xa está, non? Sí. Poucas testemunhas quedan xa do que foi o oficio máis emblemático da chamada Terra da Chispa. Con 90 anos, o último afiador de San Xoán de Río quedou inmortalizado nun famoso mural. Botamos a tarde con el. Juan Pérez, o afiador de Castiñeiro, posa orgulloso ante o mural que o inmortaliza e mesmo se anima a tocar o chifre. Toco máis ou que? Contanos que se botou ao mundo como afiador porque o traballo no campo non era o seu. Cando iba a buscar as vacas e as oveñas viñan por as fincas, todos os días había riñas na casa. Eu sería un mal agricultor aquí, non me gustaba o campo. O sacho non? Nada. Aínda conserva a última roda que empregou en Barcelona. Unha motorizada porque sempre buscaba a maneira de reducir esforzos. Iba desde ali, que había 250 km a Andorra, e iba a Andorra, ao mellor ia botaba unha semana sin vir a Barcelona. Antes se estivera en Castela afiando en bicicleta, a parte do chifre tamén lle tiraba o canto. Facía arriba e tamén le dice as mulleres aí por a... Soy afilador, que a la mancha me voy a afilar, a sacar las perras unas cuantas manchegas. Turismo de afiador. Levou o oficio por España adiante e agora exhibe na súa aldea natal, da man do artista urbano Mondeván, que con esta obra quedou finalista dos mellores murais do mundo. Me encanta ver este mural de ben que fixeron todo. Estou neste banco todos os días, estou mirando lo menos unha hora ou dúas, e o artista que fixo, que lle chama Mon, para min é o mellor do mundo. Outra historia persoal que queremos recoller hoxe. En Vilalba, un mozo gandeiro acaba de abrirlle un perfil de Instagram á súa explotación. En realidade, atende dúas granxas herdadas dos seus avós. Os maternos tiñan explotación en Abadín e os paternos en Vilalba. Por amor á súa familia, pasou de comercial a reinventarse como gandeiro. Rubén deulle un xiro total á súa vida hai 3 anos. Foi toda a raíz da pandemia, que eu estaba teletraballando, eu vía que eso non era o meu, entonces quixen darlles a meus avós o relevo e coller as dúas explotacións, tanto por parte materna como por parte paterna. Elixir non iba a elixir, a verdade, entonces ou quedarme con ningunha ou quedarme cas dúas, eso tiña clarísima, foi a mellor opción que puiden tomar. Un en San Simón da Costa, no concello de Vilalba, estaban meus avós por parte paterna, e outros aquí onde estamos agora, en Montouto, en Abadín, avós por parte materna. Entonces, quedeime cas dúas explotacións. Conta coa axuda dos pais e dos avós que non poden estar máis orgullosos do seu neto. Os abuelos, o mellor que lles puido pasar é non ver que os seus animais se iban, que poidan ter un relevo, que sigan aquí, polo menos siguen o vendo, e arrimando o ombro e axudando. Facemos así como turnos, vas primeiro a un sitio, despois a outro, hai unha separación dunhos 15 km en coche, entonces, a ver, é levadeiro, si que é máis traballo porque non está todo unificado, pero bastante levadeiro, a verdade. Modernizou a xestión das granxas e mesmo abriu un perfil en Instagram. Quería que a xente visualizase que o campo non é algo do pasado, senón algo do presente que ten moito futuro. Modernizalo, sabes? Poder que o campo non se quedara atrasado. As protagonistas son, como non, as súas vacas. O 11 de marzo de 1818, Mary Shelley daba a coñecer unha das obras máis relevantes da literatura universal, Frankenstein, a historia dun científico que crea un home a partir de restos de cadáveres. O universo escuro da novela inspirou máis de 80 adaptacións ao cine. Todo un Robert De Niro meteuse na pel da criatura, unha pel que levaba 4 horas de maquillaxe todos os días de rodaxe, un proceso polo que tamén pasou o protagonista da última versión, Jacob Elordi, dirixido por Guillermo del Toro. Pero, sen dúbida, o Frankenstein de cine que marcou como o vemos foi o de 1931 con Boris Karloff e que deixou unha das escenas máis icónicas da historia do cinema, o famoso Está vivo, It's Alive, na súa versión original. Feliz noite, ata mañá. It's moving. It's alive. It's alive. It's alive. It's moving. It's alive. Oh, it's alive.